As notas da felicidade. Conta a lenda que nun reino non moi lonxe de aquí gobernaba un rei malvado. Non soportaba ver ao seu pobo feliz. Odiaba a música e todo o relacionado con ela porque pensaba que ese era o motivo da felicidade da xente. Víaos bailar, cantar. Entón, un día decidiu prohibir a música e encerrou as notas musicais. O pobo volveuse gris. Nin os paxaros poderían trinar, nin os grilos pola noite grilar. E así transcurriu o tempo ata que un día chegou ao pobo unha muller coa súa filla. Pasaron ao pé dunha ponte para beber e a nena colleu uns paus e empezou a golpealos. Tin, tin, tan, tan, tin, tin, tan, tan. De súpeto empezaron a saír un montón de notas musicais. A xente do pobo empezou a contaxiarse e fixeron o mesmo co que tiñan a man. Cuncas, pedras. Miles de notas saíron voando e foron ata o castelo a liberar as que tiña o rei malvado encerradas. Despois, todas xuntas uníronse para levar ao rei a unhas montañas moi moi lonxe. E o pobo viviu para sempre feliz, rodeado do que tanto lle gusta, as notas da felicidade.